Bueno, hola, eu son Tatiana e hoxe vou facer unha breve explicación de como funciona o meu videoxogo e de como fixen a súa programación, é dicir, como fun unindo os bloques para que funcionase. Vamos a empezar coa programación dos escenarios, que son dous escenarios, podemos velos aquí, que son este e este. Vale, este escenario non ten ninguna programación, xa que é o escenario que aparece cando finaliza o xogo, entón non ten programación. E despois este o escenario o que eu lle puxen programación. Entón, a programación é moi sinxela porque o escenario non realiza ningún tipo de movimento. Entón, indicamos que ao primeira bandeira, é dicir, ao iniciar o xogo, para sempre, se toca espazo, a tecla do espazo, é dicir, que damos nós por finalizado o xogo, non temos máis que facer, estamos nesa tecla e este fondo agóchase e aparece o fondo seguinte, que é o que vos acabo de ensinar, este. O de darlle a flecha de espazo se estaría indicado nas instruccións do xogo para que a xente sepa que para dar por finalizado, é dicir, cando non haxa máis que facer, se lle dá aí e se remata o xogo. Vale, despois vamos a programación dos elementos que puxen eu no meu xogo. Vamos a primeiro poñer no escenario principal e vamos a programación dos elementos. A primeira programación é o peixe globo e puxemos que ao iniciar o videoxogo o peixe cambie o seu traxe cada 3 segundos. É dicir, estamos xogando, cada 3 segundos o noso peixe cambia o seu traxe, xa que este o peixe que escollín eu, que é o peixe globo, ten 4 traxes diferentes. Entón vese que se vai movendo ao longo do suceso do xogo. Despois temos a programación da vasoira, que é a mesma programación e nos 4 elementos, xa que teñen a mesma función. Entón, e a programación tamén é moi sinxela porque non escollín un videoxogo moi complicado, porque é a primeira vez así que fago un videoxogo. Entón, a dar inicio ao xogo, apuntamos as vasoiras ao punto 90, é dicir, por aquí. E amósanse e aparecen polo escenario. Para sempre, por que poñemos isto? Porque agora queremos poñer que as nosas vasoiras se movan dunha forma aleatoria para que non sempre nas partidas sexa o mesmo movimento, porque senón sería moi sinxelo. Poñemos que se movan 4 pasos, que vayan xirando, número 8 ou entre 15 menos 15 graus, é dicir, por aquí. E indicamos que se toca un borde, o de arriba, o de abaixo, ou da esquerda ou da dereita, e rebote, é dicir, non saia do cuadro que temos nós e da imaxe do fondo mariño. Despois tamén puxemos esta programación para querer simular que o noso peixe globo se alimenta das vasoiras, é dicir, poñemos que ao iniciar o xogo, como en todas as partes, para sempre se toca o peixe globo, é dicir, o peixe, entón agóchase, é dicir, fai a simulación de que o peixe come a vasoira. A simulación deste videoxogo queremos demostrar que as vasoiras que nos tiramos ao mar, en vez de tirarlas ao lixo, son comidas por outros seres vivos como poden ser os peixes, e iso é malo para o seu organismo, dende que o de ser malo para o seu organismo neste xogo non se demostra, pero nós xa sabemos. Entón, queremos simular iso, que non deberíamos tirar a vasoira ao mar porque é comida por outros seres vivos. Bueno, como dixen, o resto dos elementos teñen a mesma programación porque fan a mesma función no xogo, como se pode ver por aquí. Bueno, vamos a asegurarnos de que aparecen 3, non sei por qué. Porque se agochan. E damos a mostrar. Isto pode pasar porque fai unha programación extraña do xogo, en a que non xa puxemos o de primeira en bandeira e a apuntar na dirección. Isto a veces pode pasar pola mala programación, ou sea, pola mala programación non, sino porque o xogo non detectou este bloque. Entón, para solucionar ese problema, se vemos que o xogo non pon os elementos, simplemente damos a mostrar, buscamos cal é a que non aparece, subimos, amosar. Este elemento aparece? Non. Pois vimos aquí
E amosar. Imos aquí. Amosar. E xa están os 4, como se pode ver. Entón agora vimos aquí para ver un pouco o a funcionamento do xogo e máis claro. Vemos que o noso peixe globo se move grazas ao polo ratón, como dixen antes, e como se toca a vasoira e simula que a comeu e desaparece. Podemos verlo. E despois, cando come a última, fin.